Grazas, presidente. Bo día a todas e a todos. Bo día. Grazas, señora Valedora, pola súa comparecencia hoxe neste Parlamento. Pola nosa banda, quixéramos comezar exactamente no mesmo punto que fixemos na súa comparecencia na Comisión de Peticións hai uns días. Ese punto cero que remitirnos cando falamos da figura que hoxe nos ocupa. Quixera determe un momento niso, porque falamos efectivamente da figura que vostede ocupa. Obviaría dicilo, pero tendo en conta o malentendido da Comisión previa, prefiro aclaralo. Efectivamente, señora Otero, nós estamos aquí para facer unha lectura política do cargo que ocupa e de como ocupa. Política, efectivamente, porque é a nosa función. E porque ten que entendelo, temos discrepancias lexítimas co desempeño de algunhas das súas funcións, que logo comentaremos. Dito cal, volvo a ese punto cero, artigo primeiro da Lei da Veludría do Pobo Galego, que establece de forma expresa a defensa no ámbito territorial da comunidade autónoma dos dereitos fundamentais e as libertades públicas recoñecidas na Constitución, así como a tutela dos dereitos individuais e colectivos emanados do Estatuto de Autonomía, en especial os sancionados no seu título preliminar, facendo fincapé no seu traballo con total autonomía sen recibir instruccións de ninguna autoridade. Pois ben, lamentablemente, dende En Marea consideramos que esta autonomía e independencia está posta en solfa en moitas das páxinas do informe, nas que lemos moi poucas críticas e moitos intentos de xustificar cada unha das políticas da Xunta de Galicia que teñen ocasionado as queixas por parte das súas usuarias, trasladando en moitos casos incluso a sensación de que os problemas son máis responsabilidade dos peticionarios que das propias institucións. Por todo isto, dende En Marea, votamos en falla contundencia no informe. Contundencia cara a unhas políticas que ocasionan resultados claramente inxustos, como que haxa persoas que teñen dificultades de acceso ao sistema sanitario, como as listaxes de espera interminables, a existencia de persoas sen cobertura sanitaria hoxe neste país, ou a desatención de necesidades educativas especiais, cosas das que vostede fala no informe. Exemplos todos de recortes inxustos, recortes políticos non inevitables, non necesarios, tal e como parece querer xustificar no seu informe. Non, insistimos, recortes políticos, resultado de decisións políticas concretas. Recortes políticos que se manifestan en case todas as seccións do seu informe que trataremos de comentar brevemente. Por exemplo, no que respecta á área de servicios sociais, unha das que aglutina a máis grande parte das queixas. Área na que a maioría das queixas continúan vindo de problemáticas que xa estaban presentes nos últimos informes da Valedora e que o Goberno non fixo nada por solventar. Así, por exemplo, no que atinxa exclusión ou risco de exclusión social, as queixas reiteradas amosan que a crise acentuou as desigualdades en Galicia e que a recuperación da economía non está chegando á maioría social. Por outra banda, as queixas evidencian que as trabas burocráticas persisten. O informe da Valedora sinala escuetamente que para afrontar as solicitudes de rendas de inclusión a Consellería competente aumenta o orzamento dende hai anos, obviando que se aumenta o orzamento con modificacións de crédito ao longo do ano é porque aumentan as solicitudes, porque hai máis necesidades de inclusión. É dicir, que o que acontece é que a Consellería de Política Social non ten unha previsión das necesidades reais. Por outra banda, a Valedora sinala que insistimos na necesidade de desenvolvemento regulamentario da Lei de Inclusión Social. Aprobouse o proxecto que se atopa en tramitación ao peche do informe e que, aínda que o regulamento foi presentado a final de ano, a día de hoxe non se coñece aínda cando se vai tramitar. Ademais, este regulamento non resolve as principais eivas da risga para que sexa unha verdadeira renda mínima e non unha esmola. Non o dicimos soamente nós. Hoxe, nas portas deste Parlamento, terá lugar unha concentración para defender efectivamente isto, a necesidade de que a risga non sexa unha esmola, senón sexa un verdadeiro dereito. Unha non aprobación que supón que a Xunta continúa incumprindo a súa propia lei dende 2013. Outro problema que acumula gran número de queixas é o do retraso na dependencia. De feito, cos últimos datos que coñecemos do Inserso, o 18,8% das persoas con dereitos recoñecidos non teñen prestación en Galicia. Ademais, o informe demostra que se está desincentivando a prestación das libranzas por coidados na casa, cando é unha prestación demandada que favorece o mantemento con calidade no entorno familiar da persoa dependente. Antes destacaban os atrasos das solicitudes de prestacións económicas por coidados na contorna familiar, que eran frecuentes e amplos debido a unha mala praxe que se correxiu en 2015 despois de que esta institución transmitise moitas valoracións, recomendacións e informes con este fin. Agora non se dan os retrasos comentados, pero sí numerosas respostas negativas.
Retrasos tamén na valoración da discapacidade. A valedora di que a Consellería respondeu que implementamos e seguimos facendo distintas actuacións desenvolvidas co obxecto de lograr unha reducción efectiva dos tempos de espera nos procesos de valoración. E que, tendo en conta esta resposta, tivemos como aceptadas as recomendacións relativas á necesidade de solucionar o problema dos atrasos con aplicación das medidas anunciadas. É dicir, que no informe está dando por boas as medidas da Xunta, que ata o de agora non incluíron o que era necesario un aumento decidido de persoal e equipos de valoración da discapacidade e que, polo tanto, manteñen o problema dos atrasos, sobre todo na provincia de Pontevedra. É dicir, que a Administración podía facer e non fixo, pero vostede non o critica. En segundo lugar, queremos falar da área de sanidade, tema, por suposto, de especial preocupación para a cidadanía e que en o que unha vez máis o informe supón unha xustificación constante dos recortes sanitarios. Por exemplo, cando di cousas como que a recente crise económica foi determinante na adopción de medidas legislativas a nivel estatal para garantir a sustentabilidade financiera, obrigando a toma de decisións que afectaron o noso sistema público de saída. A propia excusa está recoñecendo que estas decisións teñen provocado problemas no sistema sanitario. Pero falta a verdade cando menciona estas situacións como algo inevitable, porque non, como dixen antes, foron recortes políticos, resultado de decisións políticas. E a valedora do pobo non deberá avalar, como se tal cousa, decisións políticas concretas, porque non é esa a súa función. Nin se trata de ser a valedora do Goberno do Partido Popular, senón de ser a valedora de toda a cidadanía. Mas posiblemente o que nos parece máis grave do informe é a xustificación que se fai da supresión da sanidade universal, constatada polas queixas de usuarios que non teñen hoxe dereito á saúde pública, que a valedora liquida da seguinte forma: mudamos un modelo baseado no concepto de asegurado e beneficiario. Di, os principais afectados, pero non os únicos, son os inmigrantes en situación irregular que pasan a carecer de cobertura sanitaria, chegando a xustificar deste modo unha inaceptable decisión política, dicindo que o artigo 43 da Constitución non garante de forma incondicional o dereito á sanidade pública gratuita. Isto parécenos realmente inaceptable. Dereito á saúde, dereito universal, recollido en todas as declaracións de dereitos, recollido tamén na Constitución. Debería sonarlles de algo. Debería sonarlle de algo a valedora, dende logo debería sonarlles de algo, señores do Goberno, que insisten en vulnerar este dereito fundamental. En terceiro lugar, queremos falar do apartado de emigración e traballo. Resulta realmente complicado entender que cando o desemprego, as condicións de traballo son un problema fundamental para a sociedade galega, se despachen apenas 10 páxinas, botando balóns fora na maiorán de parte dos casos e obviando que a Administración galega non está actuando correctamente. Especialmente preocupante, dicíamos yo outro día na comisión, nos parece a falta de concreción relativa a queixa feita por unha asociación en defensa das pensións. Parece que esta cuestión, que está levando a milleiros de galegas e galegos ás rúas, para a valedora, igual que para o Partido Popular, non é tan importante. Unha vez máis, exerce de parapeto do Goberno en vez de defensora dos intereses da cidadanía. En ese senso, queremos lembrar o que dicía antes. Precisamente, a Lei da Valedoría do Pobo fala de defender especialmente os dereitos constitucionais. Polo tanto, non é de recibo que se obvie unha reivindicación social como actualización suficiente das pensións recoñecida na Constitución que entre exactamente nas súas funcións. Estamos falando de facer cumprir a Constitución. Fíxense. En cuarto lugar, queremos falar de ensino e da preocupante asunción do argumentario do Partido Popular por parte deste informe. Neste informe podemos ler palabra por palabra o argumentario esgrimido polo Partido Popular, polo conselleiro e polos seus deputados unha e outra vez referente aos peches, que deixaron de ser peches de centros educativos para ser reorganizacións, reestructuracións ou calquer eufemismo que encontraran no dicionario. O caso é que o CPI Monte Caxado deixou de existir. Pretender esculpar o xeito de proceder do Goberno neste asunto con nocturnidade a leivosía vai máis lonxe da ingenuidade e tomar partido. O mesmo poderíamos dicir sobre o peche do Emilio Navascués en Outes. Aquí, unha vez máis, a valedora dedica apenas un parágrafo a falar das queixas das familias que viron como se pechaban os centros e dúas páxinas e media a lavarlle a faciana ao Goberno do Partido Popular en esta decisión. Neste mesmo apartado deberíamos falar de promesas incumpridas, como a retirada do amianto nas escolas infantís. Gustaríanos moito coñecer a opinión
da valedora acerca dos mesmos. Pensa que o goberno está obrando adecuadamente? Cree que o goberno está aplicando o principio de precaución para proteger a infancia escolar? Mesmos nos gustaría que, en base a súas propias palabras, a valedora fixera unha valoración sistemática dos recortes orzamentarios que la coñece, que la recoñece en educación, na cultura, na investigación, na sanidade, durante os anos de crise. Dende logo sería un informe ben interesante para esta Cámara. Dende logo sería desexable abordar moitas outras cuestións deste informe, mas o tempo apremia, polo que rematarei contestando a un asunto que vostede mencionou antes respecto aos dereitos das persoas LGTBI. Dende logo, non é admisible responsabilizar as propias persoas deste colectivo da falla de actuación das institucións. Remate, por favor. Remato. Non precisamos agardar a que unha persoa denuncie para actuar. Hai informes suficientes que, por suposto, acreditan a discriminación que sofre o colectivo. O que precisamos son políticas contra a discriminación. E, dende logo, precisamos administracións que actúen e non sexan cómplices por acción ou por omisión. Nese senso, temos que recordar que a administración competente e o Partido Popular votou nesta Cámara en contra de retirar os folletos homófobos dos centros educativos. Precisamos, por suposto, que a Lei 2/2014 se execute, que se gardara un caixón sen producir o informe precedente. Sobre isto tamén anhelamos compromiso e contundencia. Moitas gracias.